Pontevedra na actualidade forma parte da rede de cidades educadoras e con este fin, en esta xornada, dende o Concello de Pontevedra realizaron unha homenaxe na Casa da Luz para todos os profesores xubilados da Boa Vila. Bueno, estou moi agradecida porque realmente a nosa profesión non é unha profesión ata agora pois moi valorada pola sociedade e estou contenta de estar aquí, a verdade. Pareceme un acto ben bonito. Eu creo que é fundamental recoñecer a tarea, recoñecer o compromiso das mestras e dos mestres, e máis nunha sociedade que ás veces parece que somos un pouco os enemigos dos nenos e das nenas, pero en cambio construímos futuro. Unha homenaxe que contou coa presenza do alcalde de Pontevedra e da concelleira de Educación. E ademais a esta cita tamén asistiron os alumnos de sexto de primaria do Colexio de Barcelos, os que lles preguntamos que significa para eles os seus mestres. Pois moita valentía, porque os profesores ao enseñar pois dan a coñecer máis cousas, E claro, nosotros nun futuro próximo podremos ser alguén en esta vida. Pois é unha persoa que enseña e aprendemos moito con eles. Para mí é moi importante porque dá a comenzar unha nova vida. Pois que nos enseñan a aprender moito e nos axudan en que non entendemos, a que non entendemos. E as profesoras e profesores xubilados están desfrutando agora do seu tempo libre. Algúns botan de menos a ensinanza, pero todos falan con moito agarimo da súa época como mestres. Bueno, a verdade é que eu disfrutei tanto que as miñas amigas dicían que estaba en perigo de extinción, porque eu dicía que non necesitaba vacacións. Agora coido que sí, agora sei que debe ser que me fixen maior, pero realmente disfrutei moitísimo cos nenos, cos compañeiros, houbo moito intercambio, moita interacción cos nenos e aprendín tantas cousas. Bueno, para min o ensino foi unha elección persoal e directa, era a miña primeira opción. E fui unha persoa máis feliz do mundo traballando e comprometéndome con os nenos e as nenas que me tocaron en sorte. Unha xornada lúdica onde pequenos e maiores puideron brindar por todos eses profes que aportaron moito nesta sociedade, puideron brindar pola educación.